entre vítores e aplausos. Así foi recibido o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, a súa chegada a Rianxo. A ocasión ben o merecía, xa que se procedía a asinatura do protocolo de colaboración entre o organismo provincial e o concello para a adquisición do Pazo de Rianxiño, espazo no que se construirá o futuro centro de día da localidade. Coa firma deste acordo atendíase tamén a unha demanda de numerosos veciños, na súa maior parte persoas maiores, que dende hai uns 9 meses levan pechados na casa consistorial. Cando tanta xente, tantas mulleres, que teñen moito que facer nas súas casas, que teñen moito que facer nos seus traballos, nos seus colexios, cos seus netos, cos seus fillos, están aquí pechadas tanto tempo, é porque hai algo, unha demanda que está, unha necesidade que está clarísima. E, polo tanto, se temos de que deixar de facer un quilómetro de carretera, ou temos que renovar menos tuberías durante un ano, facémolo. En este caso atendemos unha demanda que é moi merecida e tedes moi ganado o que hoxe se concede aquí. E que saibas que para nós eres un político que cuida da súa xente. Señor. O total da operación de compra do Pazo de Rianxiño ascende a 1,6 millóns de euros. Grazas a este acordo, a institución provincial destinará 600.000 euros para adquisición e reforma deste inmoble, 300.000 xa este ano para colaborar co concello na compra e outros 300.000 máis en 2019 para cofinanciar as obras de adaptación do recinto para que sexa reconvertido no desexado centro de día. Trátase dunha cantidade importante que o alcalde rianxeiro agarda poder completar coa axuda da Xunta, aínda que, segundo el, non será imprescindible para poder levar adiante este proxecto. Que tampouco vamos a agardar, é dicir, aquí estamos sentando as bases de que se hai colaboración será, desde logo, moi benvinda por todos e todas, pero que tampouco imos esperar. Rianxo non vai esperar para ter o seu centro de día e os seus equipamentos sociais que haxa partes que poidan decir ou non participar desto que hoxe, de alguna maneira, lanzamos. Segundo explicou o propio rexedor, nunhas semanas procederase a asinatura nunha notaría da opción de compra con representantes da congregación relixiosa actual propietaria do espazo. Será entón cando se poña fin ao longo encerro que perdura xa por máis de 9 meses.